Ola, cascarilleiros. Hai tempo fixen unha serie de clips sobre castelanismos con aquelas parellas que podían dar lugar a equívocos. E hoxe, por indicación ou suxestión do meu director de marketing, imos ver o caso de dous verbos que ás veces nos fan dubidar. O primeiro é abondar, ter abondo, que é unha expresión moi habitual no galego, que significa ser suficiente. Vale? Temos o exemplo: se vas á tenda abonda con que merques patacas, porque non precisamos máis nada. E por outro lado temos abundar, que significa ter en abundancia, o que quer dicir máis do suficiente, de acordo? Nesta terra abundan as patacas, cousa que por outro lado é certa. Así que recordade, abundar é ter máis do que preciso e abondar é ter exactamente o que preciso. Polo tanto, é habitual que cando algo abunda, abonde, malia que pode abondar e non abundar, e viceversa. Bueno, este era un trabalinguas que se cadra vos liou máis do que vos resolveu, pero había que rematar con algo de chispa, que ademais ao meu director de marketing o pon especialmente nervioso. Graciñas.